Hai proxectos que avanzan e hai proxectos que transforman. E no Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur traballamos para facer precisamente iso: transformar coñecemento en futuro. Nos últimos anos, o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur consolidouse como un referente na investigación biomédica. Neste tempo, construímos unha identidade propia baseada nunha visión integradora no noso compromiso coa igualdade e nunha ciencia ao servicio das persoas. Apostamos por unha investigación de excelencia, colaborativa e orientada a mellorar a saúde, fortalecendo ao mesmo tempo as capacidades, o talento e a proxección dos nosos equipos. Hoxe podemos afirmar que este camiño compartido permitiu consolidar unha identidade colectiva que recoñecemos como a Comunidade Galicia Sur. Detrás de cada idea hai persoas, detrás de cada logro un sistema que acompaña. A nosa incubadora de proxectos é ese punto de partida, un equipo multidisciplinar que asesora, orienta e impulsa cada proposta para facela mellor, máis sólida, máis competitiva. E cando o talento queda ás portas, damos un paso máis. Os datos falan con claridade. Os 420.000 euros investidos nas 4 edicións das axudas intramurais do IIS Galicia Sur traducíronse en 967.300 euros retornados en novos fondos para proxectos de investigación e contratos predoctorais. Isto significa que por cada euro investido recuperáronse 2,3 euros, unha evidencia firme de que investir en investigación é multiplicar oportunidades, capacidade e futuro. Grazas á axuda intramural do Instituto de Investigación, puiden seguir traballando mentre solicitaba as bolsas produtorais, algo clave para poder iniciar a miña tese en enfermidades raras. Nos últimos anos, IFarma Vigo acadou 3 intramurais que permitiron dar un salto clave, incorporar persoal, reforzar as nosas liñas estratégicas e aumentar a produción científica. Este impulso traduciuse na obtención dun proxecto do Instituto de Salud Carlos III, consolidando a nosa capacidade competitiva a nivel nacional. Hoxe somos un grupo emerxente sólido, en crecemento e con capacidade real de captar financiamento e xerar coñecemento que impacta directamente na práctica clínica. Grazas a estas axudas intramurais do Instituto de Investigación Galicia Sur, podemos transformar unha idea nun proxecto gañador. Comezamos resolvendo desafíos metodolóxicos na microbiota e rematamos cun ano de formación intensiva en secuenciación e cancro de mama. Esa preparación abriu unha porta á Bolsa PEFIS que financiará a miña tese durante os próximos 4 anos. Innovar é tamén atreverse. Así nace Cure, a primeira spin-off con participación do Galicia Sur, aplicando intelixencia artificial ao tratamento de feridas. Así avanza Octopus, buscando predicir a resposta a inmunoterapias en probas invasivas. Así medra Removir, creando xemelgos digitais en 3D do fígado a partir de imaxe médica. Así colaboramos en MindGuardian para detectar de forma temperá o deterioro cognitivo. Son exemplos dun modelo de innovación vivo, ambicioso e conectado cos grandes desafíos da saúde. Innovar é crear, pero tamén é tecer redes. No Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur construímos conexións co ámbito sociosanitario e científico, en diálogo coa rede de nodos de innovación sanitaria do Sergas ou co Clúster Saúde de Galicia. Sumamos coñecemento con centros como Atlantic ou Cimbio da Universidade de Vigo e seguimos sumando capacidades xunto a empresas e entidades da nosa contorna para avanzar nunha innovación máis sólida, máis conectada e con maior impacto. Porque innovar con impacto require unha forma de traballar sólida, estruturada e compartida. Este compromiso levounos a obter a certificación ISO 56001, un recoñecemento internacional que reforza un modelo de traballo máis estruturado, máis eficiente e preparado para o futuro. Mellorar é tamén avanzar con visión de futuro. Por iso renovamos o noso portal web, reforzamos o programa formativo, actualizamos as áreas temáticas e aprobamos un plan de relevo xeracional. Medidas que fortalecen o presente e preparan o futuro do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur. Avanzar tamén é facelo con valores. En 2024, o noso compromiso coa igualdade de xénero foi recoñecido coa medalla Emilia Pardo Bazán, un distintivo que avala un cambio real promovido polo Observatorio de Igualdade e que hoxe se traduce nunha paridade efectiva nas nosas estruturas e nos espazos de decisión, porque non hai excelencia sen equidade e non hai ciencia sen sociedade.
A finais de 2022 nace a Unidade de Cultura Científica e da Innovación, integrada na FECIT dende 2023. Dende entón, acadamos financiamento en todas as convocatorias presentadas para os plans anuais e proxectos como Ciencia Brillante, que foi recoñecido en 2025 como máis inspirador, conviven co Cineforum, obradoiros, visitas, conferencias, creación de materiais e accións divulgativas que achegan a ciencia á cidadanía. Con máis de 30 actividades cada ano, chegamos a centos de miles de persoas. Porque divulgar tamén é transformar e facémolo escoitando. No Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur incorporamos a voz das persoas pacientes á investigación e tamén nos órganos de decisión. En 2025 aprobouse o Plan Estratégico de Participación de Pacientes co-creado con asociacións e puxose en marcha un Consello Asesor de Pacientes, nunha aposta pioneira por integrar a voz das persoas pacientes na investigación. Hoxe conta con 18 convenios activos e segue construindo coñecemento da man da cidadanía, porque a mellor investigación é a que se construe con quen a necesita. No Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur tamén medimos o valor do que facemos. Coa metodoloxía SROI analizamos o retorno social do investimento da nosa actividade. No primeiro estudo, con datos de 2023, confirmamos un dato moi relevante. Por cada euro investido, xeramos 10,33 euros de valor social. Un impacto que seguiremos avaliando para coñecer mellor o valor do que facemos e identificar novas oportunidades de mellora. Porque o noso camiño non remata aquí. O Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur continúa avanzando, conectando talento, xerando coñecemento e construindo futuro. Un futuro que xa está en marcha.